Aplausos e emotividade e un incontestable agarimo dos veciños de Chantada foi boa parte do que recibiu Jesús Ortega co Billó de Ouro o pasado venres pola noite. Unha cea na que non cabía un alfinete máis serviu para homenaxear a este veciño, un manchego chantadino que desenvolveu unha importante labor profesional en proxectos relacionados co desenvolvemento da agricultura, pero tamén unha intensa actividade social en diversos colectivos do ámbito local e comarcal que chega ata os nosos días. A Asociación Gastronómica Luso-Galaica concede este galardón a persoas e institucións que se significaron na potenciación da comarca dende calquera eido. Lamentablemente houve xente que tuvo que quedar fora por imperativos de espacio, houve xente que, claro, ao coincidir en Puente tampouco pudo vir, pero hai testimonios que nos lo fixeron saber tanto a Concello como a Asociación Luso-Galaica. Incluso a alcaldesa de Guadalajara mandou un escrito ao homenaxeado, que é unha persona moi querida ali nas terras da Alcarria, e a verdade é que é un éxito. Eu, como un dos cómplices desta organización de algún xeito, pois realmente moi satisfactorio ver arroupado a un persoeiro que realmente o merece, como é Jesús Ortega Carrasco, tanto personal, profesional, como polo seu compromiso social e cultural coas terras de Chantada. Porto destacou parte da súa ampla traxectoria dende a súa chegada a Chantada. É unha persoa que veu de Guadalajara, afincouse aquí, fixo unha familia moi querida e sempre estuvo disposto a colaborar en calquer cousa como un Chantadés máis. Foi membro da Corporación Municipal no 77, colaborou nas primeiras organizacións da Feira do Viño, estuvo inmerso en APAS, foi cofundador da Asociación Valdoasma, é secretario da Asociación de Veciños da Alameda, o secretario tamén da Asociación Camiños a Santiago pola Ribeira Sacra, que, como ben sabedes, conseguiuse a oficialidade gracias ao traballo de xente como a Jesús e Aida Menéndez, que era a presidente nese momento. Eu penso que ese cúmulo de aspectos fan que hoxe este arroupado deste xeito tan importante. O Concello colabora neste acto xa institucionalizado no almanaque do municipio por estas datas. O rexedor Manuel Varela e o concelleiro de Cultura Manuel Dieguez compartiron a mesa presidencial desta cea homenaxe no restaurante Os Pendellos. Quen é Jesús Ortega para Chantada? Jesús Ortega para Chantada é un ciudadano que chegou aquí fai 45 anos, que me imagino que empezaría a alimentarse no centro, porque ali conoceu a Fefi, a irmá do Tatá. Entonces, oye, quen ven a Chantada conoce unha rapaza, non lle queda máis remedio que quedarse aquí para sempre, non? Pero hai que dicir xa en plan serio que Jesús Ortega chegou a Chantada nuns anos duros, que incluso sería un pouco cando empezou a desarrollarse a agricultura no interior de Galicia, porque ainda comentaba con el fai uns días, dice, oye, ti chegache aquí e para aquelas persoas que somos do medio rural van nos entender perfectamente. Cando el chegou, só se pisaba bulleiro no medio rural. E, bueno, pois el desde a extensión agraria, que se lle chamaba daquelas, pois empezou a axudar a uns e aos outros. Eu podo vos dicir unha cousa, eu constame que falo con moita xente, sobre todo de todas partes, pero do medio rural, que foi onde estuvo máis relacionado ca xente da gandería e da agricultura, e nunca oí un comentario malo con respecto a Jesús Ortega. O acierto total vese aquí, unha afluencia de xente que está aquí para acompañar esta noite, e eu o vexo incluso feliz e emocionado. Ortega participou en moitos avances importantes pro Congreso e a unión do sector agrogandeiro no eido comarcal e tamén autonómico, dende a súa tarefa como axente de extensión agraria e técnico agrícola. O seu activismo cultural e social sería obxecto doutro extenso capítulo e aínda hoxe xa xubilado é parte fundamental en asociacións como a do Camiño de Inverno, que tivo unha importante participación neste día. O Billó de Ouro recibiuno agradecido e emocionado. Yo no esperaba que me dieran un Billó, eso es lo primero. Y lo segundo, pues lógicamente, pues no sabía la respuesta de la gente, pero efectivamente me emociona el saber que Chantada me tiene aprecio. Y hay gente muy variada que sé que me tienen mucho aprecio, evidentemente, y que han estado en algún momento de mi vida en actividades en las que yo he estado, porque
Aquí hay amigos personales que los conozco de cuando llegué, hay otros que de después, pero también hay muchísima parte de gente relacionada con los trabajos que yo he estado. Hay gente de agricultores, hay gente de incendios, hay gente de formación, etcétera, etcétera. Gran protagonista no relanzamento da Cooperativa Agraria Chantadina Chataca, colaborador na implantación da FP en Chantada e no nacemento das primeiras asociacións culturais, así como de pais e alumnos, director do Centro de Formación e Experimentación Agroforestal de Sergude e unha interminable lista de traballos como a chegada do Servizo de Defensa contra Incendios á comarca, unha faceta que, infelizmente, está moi de actualidade. Solicité la plaza de jefe territorial del Servicio de Defensa contra Incendios y claro, cuando llegué aquí no había nada. Tuve que buscar locales para oficina, tuve que buscar medios, tuve que buscar personal, tuve que buscar todas las cosas y hacer un programa de trabajo mínimamente para poder transmitir a la población cómo era ese servicio, cómo se debían de comportar, etcétera, etcétera. Incendios tiene una componente fundamental que es el factor humano, está claro, ¿no? Entonces, trabajar en incendios significa que hay que empezar a trabajar en la educación de la gente, en la sensibilización. Hoy día no, la sensibilización está, pero quizás falta información en cuanto a cómo hay que comportarse en cuestión de incendios, ¿eh? Y la gente pues enseguida dice, pues es que hay que desbrozar toda Galicia. Claro, eso es fácil de decir y eso sería efectivo, lógicamente, pero claro, rozar Galicia no es posible. Hay que trabajar en muchas facetas y desde luego tiene que ser una labor social conjunta para poder llegar a obtener los resultados.